Ubilega è una base di dati nella quale si intenta organizzare in formato digitale la informazione sobre os trabalhos de investigación, divulgación ou opinión que se teñen escrito sobre o galego fundamentalmente dende o século XVIII ata hoxe. Hai cerca de preto de 15.000 resumos no conxunto da bibliografía que neste momento está constituída por 16.250 entradas. En función do tipo de usuario que accede á base de datos, decidimos incluir unha clasificación dos traballos separando a categoría de traballo de investigación fronte a traballo de divulgación ou opinión. Poderíamos facer pesquisas a través de temas. Temos un rico repertorio de temas, 550 aproximadamente neste momento, entre o que se pode facer unha selección que permita encontrar traballos relativos a un determinado tema. Mesmo se poden atopar os traballos dedicados a estudar aspectos lingüísticos da obra literaria dun determinado autor. Dispoño de datos que nos permiten ver que, ademais de en España, se teñen elaborado traballos dedicados exclusiva ou quase exclusivamente ao galego en outros 21 países. En definitiva, a nosa bilega pretende ser unha ferramenta de información ao servicio de calquera tipo de usuario interesado polo galego nesta sociedade da información, co obxectivo tamén de poñer o noso graíño de area para garantir a presenza do galego na rede, que eu penso é un dos camiños absolutamente inexcusables para garantir o futuro das linguas. Ben falado. Se os temos na cabeza, pícannos. Piollos, piollos. O que come moitas larpeiradas é un... larpeiro. Para ir para a cama, poñémolo... pixama, xamo. Ves como sabes. A bibliografía lingüística galega, bilega, é unha ferramenta maravillosa. Eu son lles de Rebón, en Moraña. E un día quero saber se houve científicos que estudasen o topónimo Rebón ou o topónimo Moraña, entro en bilega e xa me di quen, cando e onde o publicou. Bilega é unha guía de fontes limpas, pero é tamén un medidor de tres cousas importantes. Primeiro, cantos científicos de Galicia, de España, de Europa ou mesmo de Asia investigan a lingua galega. Segundo, como medra esta investigación de anos a anos. E terceiro, que se cadra, en todo o mundo non chega a haber 40 linguas que teñan unha guía bibliográfica tan perfecta como é pro galego Bilega. Así que, se tanta xente investiga as nosas palabras, nos non podemos ter a menos usalas. Falen o galego, faleno sobre todo cos máis pequenos, sexan dignos de tanta investigación. Abur.